episodio de Descubrindo o Cerne. Hoxe imos ter a entrega máis 12 da temporada. Para iso temos a Alberto Rodríguez, presidente da Asociación Melide Terra Doce, reposteiro e xerente de Pastelería e Cafetería Estilo. E por qué? Porque imos falar da Festa do Melindre e a repostería tradicional. Benvido, Alberto. Bueno, esta é a 34ª edición xa da Festa do Melindre e a repostería tradicional, o que demostra o bo facer e a boa saúde da que goza esta festa, non? Sí, xa van uns cuantos anos desde que arrancaron aí atrás os que estaban antes que nós con esta idea e aquí estamos, levando xa 30 e pico anos, sí, 34. Moi ben, e cales son as vosas previsións para este ano, para esta edición? A ver, hoxe pensaba así un poquinho en silencio e tal, e a previsión vai sair ben, seguro. O sea, sempre che entran eses medos antes dos días previos e todo isto, pero ao final a resposta do público, dos veciños e dos visitantes sempre boa, edición tras edición queda sorprendido para ben de que funciona. Que ben, que ben. Porque ademais, me imagino que nos vosos obradoiros se vivirá dunha maneira moi especial esta espera para a festa. Nos é unha, bueno, nos o estilo, eu sei que os meus compañeros traballan máis ou menos da mesma maneira, unha das cousas que queremos garantir é a frescura do produto. Non? Entón, non nos planteamos empezar a elaborar con moitísimo tempo de antelación e ter aí o produto acumulado e mal guardado, sino o que facemos é facelo nos últimos días. Entón, sí que é certo que temos un sprint final que nos apreta moito e que nos exige moito, pero tamén é satisfactorio saber que falábamos antes, que a xente o ten como ben e que o quere con cariño, que o leva con cariño, claro. E ti como afrontas esta edición? Hai nervios, é rutina? Pois mira, a min xa me toca ser veterano desto. Antes era o pequeno da casa e agora toca ser un pouco veterano desto. Pero todos os anos pasanos un poquinho eso, sí, a incertidumbre, os nervios previos, a organización, que todo saia como nos queremos, que nos acompañe o tempo, que os visitantes veñan. E logo a logística dun pequeno obrador como o noso, de como colocar as cousas, de que as cousas vayan ben empaquetadas, de ter a previsión de ter materias primas, e que non nos falte isto, que sempre falta algo, en un poquinho a correr, sempre genera un pequeno caos, pero que hasta é divertido, non? Entón, esa parte que nos ese estrés previo que nos Dalle vida. Sí, totalmente. E cal é o doce máis vendido na festa? Estas edicións que levas, cal dirías ti que é o estrela dos tres? Por supostísimo é o Melindre, sin dudalo, non? É o buque insignia da repostería de Melide, leva o nombre da festa, os outros dos van acompañando, pero para min é moi grato saber que co paso do tempo o que se está afianzando moitísimo é o rico, que é o gran descoñecido público en xeral. Os de Melide temos un cariño especial, eu personalmente para mí é o meu favorito, e ver como incrementamos ventas de rico ano tras ano, pois a min pareceme hasta curioso, non? Porque o rico, que non, a maioría conocédelo, pero que non o conocen, é unha galleta diseñada para non pecar, porque eses picos que teñen fan o difícil de comer, pois é un gran desconocido da repostería galega, pero bueno, ver que se fai ese pequeno oco dentro dos cámaras de ventas. Porque ademais dos tres é o único que sí que se fai solo íntegramente, non? En Melide. Sí, sabedes que se te moves 15 km arriba, abaixo, norte, sur, este, oeste, pois ese produto como tal desaparece. É un produto comarcal. Sí que é certo que ten un sabor característico a repostería galega, que a manteiga, pero en ese formato, en esa forma que facemos os de Melide, sí que desaparece. Non ter esa exclusividade. A mí dicía unha vez un amigo xornalista, decíame que claro, que sodes un produto en peligro de extinción, porque só se fai en Melide. O sea, os 6 melindreiros que vamos a estar na plaza ou tal, e os resto de compañeros de panaderías que tamén elaboran, estamos falando de 10 establecimentos en todo o mundo que fan este produto. Fainos algo exclusivo. Totalmente. Daquela, dirías que o rico é o teu favorito? Se tuveras que escoller un... Sí, totalmente, sí. Non hai dudas. Non, a ver, sí que é certo que a mí os outros dos tamén me gustan. A mí o melindre ben feito, ben ejecutado, ca película de almíbar xusta e tal, é unha gozada. O amendoado é un produto estrela, porque ese sabor a amendoa tan característico, faino, exquisito, un bocado gourmet, pero a mí o sabor do rico, o sabor de manteiga, tamén recórdame moitas cousas que a miña infancia, foi sempre unha peza que estuvo por a casa,
e que os de Melide temos no corazón, eu creo que guardado, que para nós é algo especial. E ademais, agora nesta 34 edición, vai haber dentro da programación varias persoas moi ligadas a Melide, senón mesmo incluso de Melide, como por exemplo María Mosteiro, Martín de Ribeirao ou Manuel Garea, que van a ter o seu papel tamén protagonista nesta programación, porque van a desenvolver certas actividades. Porque dirías que é importante que na festa do Melide de Repostería Tradicional haxa xente con ese vínculo con Melide? A ver, a min parece un acerto unha festa gastronómica deste estilo. Ten que estar vinculado a degustacións ou cookings, catas, maridaxes, propostas de elaboración, sempre, non? Levamos moitos anos que nos teñen visitado xente moi importante do abanico nacional e galego do mundo da cociña e da gastronomía. A min nesta ocasión a escolla desta xente, de María Mosteiro, de Martín Ribeirao, Manuel Galea, non deixa de ser xente de aquí, xente que está facendo produto aquí a diario, xente que controla moitísimo, e que temos a sorte de que, parece que non, pero seguramente valoramos menos os de casa que probablemente os de fora, non? Suele pasar. Son os tres, Martín, Mari e Manuel, son tres grandes profesionais que saben moi ben o que están facendo, como están facendo, Sí. e a min aposta por este tipo de perfil, a min gandoume, a min parece unha acerta. E que ademais Melide é unha cuna de profesionais alrededor do mundo da cociña importante. Vese que, por exemplo, Andrés Torreiro tamén acaba de gañar hai pouco un recoñecemento, quer dizer, vese que hai canteira. Home, eu con Andrés teño un especial cariño porque a mí me parece un fora de serie no mundo da cociña. Parabéns polo premio que acaba de levar. Sei que ten unha trayectoria ainda que vai ser máis larga. Embaixador da Festa do Melindre, tamén embaixador. E logo, por exemplo, Pablo Laya, que hai moitísima xente que está facendo rapaces novos que teñen unha trayectoria por diante moi grande e que están dando un relevo xeracional aos que xa están deixando como un poquinho de decir, xente que, cuidado, que hai que poñer en valor, xente tanto na elaboración de cociña, na repostería. Nós temos unha pequena gran joya que son as tiendas de toda a vida. Esas tiendas tipo Ultramarinos, tipo Casa Anito, Casa Santos, Ribeirao, esas son pequenas joyas da cultura gastronómica galega, non? Eso é moi importante, eu creo que esa debe de ser a escola na que se teñen que mirar estes rapaces que están petando, que teñen unha trayectoria brutal. Sí, ao final é de onde veñen tamén, non? Sí, claro, o sea, ao final, bueno, non sei, eles seguramente teñen esa base gastronómica, genérase moitas veces na infancia, non? Entón, seguramente que eles, xa pequenas inquedanzas que iban tendo e tal, logo se manifestaron en que, formáronse en boas escolas, a figura das escolas de hostelería, pois, é fundamental na formación deles, e pasaron por cociñas superimportantes. Entón, evidentemente, beben desas bases, non? Pero eu quero pensar que sí que nos inicios, nos seus pequenos recordos, pois hai esa parte, non? Que nos toca a nós. Porque, ademais, estes doces teñen receitas totalmente tradicionais, que veñen de hai moitísimos anos, que son tamén un piar fundamental da cociña galega, da gastronomía galega. Entón, ti como ves que está hoxe en día este tipo de receitas valorados na cociña galega? A ver, consolidadas. Porque sí que é certo que houve unha temporada aí que podían estar casi esquecidas ou sin o casi, non? Nos, ao final, unha das cousas que a min sí que me satisface e presumo delo é que as recetas da repostería tradicional de Melide, de Ricos, de Amendoados, das orrillas das chulas de Antroido, non son produtos pensados nun obrador. Non nacen nun obrador de pastelería, non nacen dun mestre pastelero, para nada, nacen das casas das nosas aboas, das nosas bisaboas, das señoras de toda a vida que cargaron eso. En Melide temos a sorte de que en Gasente sigue facendo ese tipo de elaboracións, certo que aparecemos nós, as pastelerías e os obradoiros de panadería para vender ou guardar ese segredo, non? Pero non son produtos nosos, son produtos que forman parte da cultura xeral de Melide, claro.
O bon, eu creo que no panorama gastronómico galego, desde xa fai anos, non sei, 15, 20 anos por aí, se puso un valor todo este tipo da gastronomía popular. En Melide somos un cerne de que cardamos ese segredo que temos ben consolidado, e a xente desde fora sí que nos ve como un garante, non? Entón, eso tamén hai que agradecerlle moito os que estaban diante de nosa, de que non querer vender fácil o produto e prostituílo de alguma maneira, de decir, bueno, vamos a mermar en calidad por elaboracións ou por materias primas, sino querer garantir que eso, que os procesos, elaboracións e materias primas tiñan que ser de alta calidade para sacar un produto de alta calidade. E falabas antes dos centros de formación, que como ti dis son un lugar importantísimo para os futuros cociñeiros e cociñeiras, e reposteiros e reposteiras. Ti, de feito, vas a facer formacións de maneira habitual a este tipo de escolas relacionadas co melindre, co amendoado e co rico. Como te reciben? Como reciben tamén estas receitas? Sinten curiosidade por elas? É algo que non lles interesa? Como... Nos xa fai anos que estamos facendo este tipo de actividades. Cando se plantexaron por a primeira vez, nos íbamos nun plano moi humilde, non? Bueno, nos facemos isto, vir aquí ao centro de formación, onde hai grandes mestres dando formación, non? Pois eu iba con un perfil moi baixo, bueno, en cambio recibironos moi ben. O profesorado, incluso se podo decir, que moitos dos que cando empezamos con toda esta historia non nos conocíamos de nada, ou se podemos decir que somos grandes amigos, que ao final acaba creándose un vínculo de ano tras ano, xa hai casi organizadas de un ano para outro, visitas, e dices, bueno, contamos contigo para o ano que ven, e todo isto, e nos vamos encantadísimo. Eles foron uns dos que nos dixeron que o que tiñamos nas mans era unha joya, e que tiñamos que agarrala así, non? Entón, isto de nós neses talleres non plantexamos dar unha receta como tal, senón que nos plantexámoslo como que os alumnos, que son os que van a vir despois, no caso de Pablo ou de Andrés, estábamos falando antes, non? De xente dese perfil, que son os que teñen que escoller que camiño van a seguir, pois que escollan, bueno, nos plantexamos unha idea de que escollan, pois, traballar con produto local, darlle unha segunda volta ao produto, e poñer en valor moitas cousas que a veces eu acórdome cando eu era un rapaz de que Melide, Galicia, era unha comarca leiteira, pero resulta que o leite ibase fora e valorizábase fora, non se valorizaba aquí, vale? Entón, conseguir que as materias primas, que os procesos, que as elaboracións, que o produto final sea de alta calidade depende de nós. Se eu, en vez de apostar por unha mantequilla belga, aposto por unha manteca que se fai aquí, pois estamos poñendo un valor ao noso, que ao final é o que se trata. Marca a diferencia. Total, sí. E falando máis así do teu día a día, que é o que máis che gusta do teu traballo? A hora de salir. No, sí, tamén, hai que saber frenar, non? Pero sí, pero bueno, a mí teño a sorte de poder disfrutar do que fago. A mí gusta moito o que fago, sí que é certo que chegan ser xornadas moi largas, a veces, estar a nosa man para esas xornadas que non sean tan largas, saber decir, bueno, toca parar, pero eu teño a sorte de que, bueno, aprendín con meu pai, tuve a sorte de aprender con ele, pero traballar a él, a mí o día a día que temos, intentamos que non sea monótono, o sea, intentamos que non sea repetitivo, temos un abanico de elaboracións na pastelería que nos permite non sempre estar facendo o mismo, senón entraríamos na monotonía de decir, outra vez isto é casi tedioso, non? Non poder disfrutar de eso é unha alegría. E logo a min gustame moito ver, falámoslo outro día no Obrador, que as masas falan. E cando ves unha masa, pois cando estás facendo melindres, se sabes se te vas meter un huevo máis ou non, ou xa está no punto, ou estás facendo unha masa de fermentación, e ver como se desarrolla a fermentación, e deixas unha masa pues, al principio en fermentación en frío, logo ves como desarrolla, como crece todo isto. A mí esa parte parece moi chula. Son procesos físico-químicos e biológicos, ¿no? Que moitas veces escapamos deles cando estamos estudiando e ahora tienes que entenderlos e ver que esa parte
é super importante porque a temperatura, pois, a humedade que hai no obrador, o tempo de fermentación que necesitan, pois, entender el porqué de las masas axuda a que o produto final sea o que ten que ser. A mí se gusta, disfruto moito con eso. Porque xa que falas, tamén entrou unha curiosidade, xa que falas de, bueno, de recetas que facedes, non, un día outro día outro, que é o que máis te gusta facer? Ti levantas e dis, Dios, hoxe teño que facer isto... No, tampouco, a mí non me gusta. No, sí, a mí me gusta moito traballar o hojaldre. A mí o hojaldre sí me gusta moito. E ten moito que ver con eso, porque as temperaturas, ao final, estamos facendo entre unha mantequilla e un plastón de fariña e auga, pois facer crecer unha peza e ver como de ingredientes tan humildes como pode ser a fariña, ovos, manteiga, mantequilla, todo isto, sacas produtos finales que está feo día eu, pero que están ricos, ¿no? Que están sabrosos e todo isto, pois ver ese proceso de onde nace a onde termina, pois é un gustazo. E non ten que ser unha masa fácil tampouco a do hojaldre. No, pero ao final a metodoloxía sí que cho dá. O sea, o saber o que tes nas mans, o que falamos antes, o saber o que tes nas mans, e hacia onde vai, sí que che dá esa parte de que vai a ser, sabes que vai a salir ben. De garantía. Non de garantía, intentarlo, polo menos, non? Moi ben. E volvendo aos melindres ricos e amendoados, son, sen dúbida, unha sinal de identidade da xente de Melide. A xente de Melide, cando quer ir á casa de alguén, a unha cea ou viaxa a outro lugar, ou sempre leva melindres ricos e amendoados. Sí, dentro, mira, nun dos apartados da festa do melindre, non? Que a mí encántame que sea a palabra festa non feira, porque ao final non está, sí que é certo que hai un mercado e unha parte económica detrás, pero un día de exaltación de algo festivo, non? Entonces, pues, no apartado de festa do melindre hai unha parte que é o de embaixador da festa. Vale, os millores embaixadores que temos os melindreiros son os nosos veciños, que fan eso. Totalmente. Son os que, cando van a visitar pues, miña filla vai á casa dunha amiga que tal, os pais tal, levolle melindres. O sea, sí, e aparte, como presumen os teus veciños do teu produto, ¿no? Pues é unha gozada. Entón, sí que é certo que esa parte de embaixadores, pues, un gran mérito que os de Melide nos orgullecamos de ir polo mundo con eles. Totalmente, que ao final que os sintamos como nosos, ainda que non os fagamos nós, que para nós sean como nosos. Pero ao final non deixa de ser unha volta do círculo perfecta, porque é un produto que nace nas casas dos veciños de Melide, que agora está nos obradores, porque a vida moderna levounos hacia aí, pero estamos cerrando o círculo cando eles son os que dicen, non, eu se vou a tal sitio teño que levar melindres, non? Total, sí, sí. E que lle dirías á xente que está ao mellor dubidando de se vir ou non este fin de semana a festa do melindre? Que veñan, que Cal non o duden. é a duda? Claro, que non entendo por que non. Melide ten moitísimos recursos para poder vir, para poder disfrutar, desde callejear, pasalo ben, temos unha hostelería que está facendo de maravilla, temos moitísimas posibilidades de comercio aberto, somos un paseo plano, fácil, tal, non hai excusa para non vir. Hai que vir e punto. Total, sí, claro. E como lle describirías a esa xente que nunca veo como é o ambiente? É un ambiente festivo. Non sei, unha das cousas que temos os meridenses é que somos moi bons anfitrións e gustanos recibir a xente, non? O sea, seguramente que ten moito que ver que tamén o Camiño de Santiago fainos ese carácter, porque somos un pueblo moi cosmopolita, porque non deixa de pasar razas, credos, religións todos os días, pues estamos recibindo 1000 e pico personas diarias, non estamos moi afeitos a saber convivir con visitantes. Entón, creo que non hai duda de que nos encanta indicarlle a alguén por onde está unha calle, onde está esta tienda, como se fai isto, onde irías a comer tía, onde deixarías de ir a comer. Sempre que nos paran pola calle, somos moi bons anfitrións a hora de decir, mira, este é o noso pueblo e gustanos presumir del. Pois nada, iso faremos na festa do melindre, así que invitar a todo o mundo a que veña esta fin de semana, 9 e 10 de maio, a disfrutar dos vosos doces, a comprar tamén, porque non? Claro. E nada, moitas gracias, Alberto, por vir, por contestarnos a todo, e vémonos na festa. Nada, ali estaremos.